decidimos recitar un par de poemas. Pero claro, normalmente hai de aquí tres músicos que están facendo música mentre eu fago isto. Pero un destes poemas di así: como a 2 dúcias de águias reais, como un barco pirata a deriva no Cantábrico, así quero que sexas libre, con unha liberdade irresponsable e infantil e unhas pingas de suor de corpo alleo. Bébeda de pel e sen disfraces, loita contra a cultura establecida tantos séculos atrás que, entre outras cousas, obrigaba a boa a ir de negro. E como águia real ou como barco, no fondo, todo é a mesma cousa. Has de lembrar que as leis dos homes non foron escritas no teu vento. Nesta fuxida, sen punto de partida ni un fin de viaxe, feliz de verse só así un perdoa en cada día, con 1000 mentiras por equipaxe, fuxir ser raíña do vento que lle levantaba a saia Marilyn, escapou disfrazada dos seus mellores momentos de boneca rusa con aire de Steve McQueen. Cambiaban, se le cantaba o bello Dylan, como a unha ladaguiña, como a un futuro. Café, pra non ficar dormida por se acaso a vida lle sorría, e non perderse cada día en tempos escuros. Fuxir coro ser raíña do vento que lle levantaba a saia Marilyn, escapou disfrazada dos seus mellores momentos de boneca rusa con aire de Steve McQueen. Disfrazada dos seus mellores momentos de boneca rusa con aire de Steve McQueen, de nena boa con aire de James Dean. Bueno, xa para rematar, tocarvos outro tema que está tamén nese disco, que se chama Noite dos Cans, que como estamos todos de promo, tamén o vendo, podes comprarlo por aí polas tendas, ou acabar o concerto. Chámase A Túa Coartada, normalmente toco un piano esta canción, pero como non tiñamos,
que sí.